Este convenio, que forma parte de o proxecto REACPON, Reacción a Pontevedra, vai permitir que Crecente poida facer outra gran obra, non? Ten un orzamento de 409.000 euros, a Deputación vai a aportar con estes recursos extraordinarios cerca de 360.000 e o Concello de Crecente 49.000. O proxecto vai a permitir a humanización da Praza Ana Pastor. O Concello de Crecente, ademais de o Plan Concellos, que permite que os concellos poidan facer frente aos gastos ordinarios que teñen, pois teñen moitas ideas, queren transformar os concellos, pero para iso é necesario que haxa recursos. No anterior mandato aprobamos dos plans extraordinarios, o de Porrense e o Reequilibrio. Crecente foi un dos concellos que foi capaz de presentar proxectos maduros que cumprían as bases e, polo tanto, tiveron financiación do de Porrense. E logo tamén, pois, poideron obter recursos do plan de Reequilibrio e agora, pois, presentáronse tamén a este plan REACPON. Creo que este plan es muy positivo, sobre todo para localidades como Crecente, uno de los ayuntamientos más pequeños de la provincia de Pontevedra. Entonces agradezco a Carmela Silva, la presidenta de la Diputación, la creación de estos proyectos, que los ayuntamientos pequeños siempre participamos. Ten que tomar nota Europa, ten que tomar nota Gobierno de Estado, ten que tomar nota Asunta de Galicia. O mundo local é o que máis coñece o entorno. É o que está amosando máis capacidade para desenvolver grandes proxectos que precisan de financiación de outras administracións e, ademais, son grandes xestores.